Desde a Agrupación Cultural Alexandre Bóveda da Coruña e para toda Galiza e para nós, o profesor Manuel Castelao Mixuto e eu mesma, unha honra sentirnos acompañadas e acompañados neste acto de recordación e de homenaxe a un mestre, a un grande da Galiza como Ricardo Carballo Calero, por tantas persoas en toda a nación, en toda Galiza, e aquí, de xeito presencial, por amigas e amigos, cuxa compaña, como digo, é un agasallo para nós. Dixo nunha ocasión Eduardo Blanco Amor, formulou esta petición: non deixemos morrer os nosos mortos. Esta exhortación cobra todo o seu sentido e ten un valor enorme porque nada na historia e moito menos nada no presente é entendível sen, en un país como a Galiza moito menos, sen o esforzo continuado, a fe na necesidade de edificarmos un futuro diferente do ponto de vista cívico, económico, político e, por suposto, tamén do ponto de vista cultural, de persoas, de movementos como o nacionalismo galego de preguerra ou, como digo, de persoas en cuxa nómina histórica figura con letras de ouro este noso profesor e escritor Ricardo Carballo Calero. No vídeo que imos ver de contado, o profesor Manuel Castelao Mixuto e eu mesma tratamos coa brevidade forzosa deste formato, claro está, de aproximarmos un algo de iluminación a súa obra artística como narrador, como poeta, como dramaturgo, a súa obra científica como investigador, como estudioso, como crítico da literatura galega, como ensaísta tamén e como grande divulgador. Por tanto, estamos ante un escritor que podemos denominar escritor total. Nesta Asociación Cultural Alexandre Bóveda, el interveu, colaborou connosco sempre dunha forma absolutamente xenerosa e desinteresada e honrándose de participar en tantos actos apadriñados por un nome de quen fora correligionario del, amigo directo, e que el, e co cal el se sentía tamén en débeda. En nome de todo isto, obrigada de novo pola vosa atención, polo voso interese, e damos comezo, pois, o visionado deste vídeo que mesmamente de un xeito o máis sintético posible, pero tamén o máis contundente posible, leva como título Carballo, esa árbore de noso tan potente e tan forte, Carballo coa Galiza, dous substantivos unidos indisolublemente. Obrigada. Só vou acrescentar algo que normalmente aparece no final dos libros, unha corrección de erros. Eu no curso da palestra digo erradamente que Cantigas de Amigo e outros poemas foi publicado en 1987. Falso, foi publicado en 1986. Entra vídeo. E penso que pode ter un longo percorrido nos centros educativos e que sería moi útil se o profesorado o usara nas aulas, non? Penso que é un traballo magnífico. Podemos darnos por aquí algunha palabra máis e logo ides contestando a todas, se vos parece. Alguén máis quere falar? Hai un aspecto que eu cando descubrín pareceume magnífico e que vos con toda seguridade conocedes moito mellor que a min, que é o labor epistolar que tivo don Ricardo Carballo Calero con todos os grandes persoeiros da cultura galega de todos eses anos. Eu particularmente coñezo a súa correspondencia con don Ramón Otero Pedrallo, que é sumamente rica,
manifestan non só esa realidade cultural dos dous, sino a calidade humana de ambos. Non sei se podedes decir algo ao respecto. Alguén máis? Unha terceira pregunta? Pois eu quería preguntar que balanzo fan do ano que se dedicou as letras galegas a Ricardo Carballo Calero, se lles queda algunha mágoa, algunha pena porque puidese ser mellor homenaxeado, non? Ben, en primeiro lugar, obrigados de corazón a compañeira Carme Vilariño polas súas palabras tan xentís e tan agarimosas. Puxo o acento nun aspecto que compre termos en conta, e é que nós sabíamos, e así nos foi pedido, que esta exposición, este vídeo sobre don Ricardo Carballo Calero ia ser usado por centros de ensino en máis de 100 de todo o país no nivel do bacharelato, e entón claro, aí hai unha adaptación xa premeditada para tratar de facermos a conveniente pedagogía en estudantes desta idade e para que se vayan familiarizando co atractivo e a potencia dunha obra como a de Carballo Calero. En segundo lugar, o compañeiro, amigo, igualmente que Carme, Vitorino Pérez Prieto, pondera o labor epistolográfico de Carballo Calero con principalía que el lle concede, coido que nós tamén, a un nome fundamental que é don Ramón Otero Pedraio. Eu coñezo tamén toda esa correspondencia acumulada no tempo. Don Ramón Otero Pedraio visita xa por pedido de Carballo Ferrol en 1949. Había máis de 10 anos, claro está, que non se vían. Entón, toda esa carga de emoción do reencontro entre amigos, xa máis que discípulo mestre, realmente amigos, vai perdurar até a fin da vida do grande escritor. Compre lembrar que Carballo Calero foi o primeiro crítico de Otero Pedraio, da triloxía Os Camiños da Vida, sendo un rapaz moi novo, e nas páxinas de Nós, que Vitorino coñece tamén. Dándomos agora un salto grande até o cerramento dese arco temporal, en 1988, a Agrupación Cultural Alexandre Bóveda e outras do país, de toda Galiza, pero en concreto a Agrupación Cultural Alexandre Bóveda da Coruña, celebrou un ciclo completo de palestras dedicadas ao centenario do nacemento de Otero Pedraio e, naturalmente, tamén co gallo do Día das Letras Galegas a el dedicado ese ano de 1988. Houbera realmente un público amplo e moi atento. Interviñeran nese ciclo, mesmamente como figura central, claro, Ricardo Carballo Calero, e os outros 3 conferencistas foron Xosé Ramón Barreiro Fernández, que nos deixou hai poucos días, como sabedes, Francisco Salinas Portugal e Carme Fernández Pérez San Julián, de maneira que estaban representadas todas as xeracións
posíveis, con dedicación e coñecemento de Otero Pedrallo, non por ningún outro motivo, compre subliñalo. A alegría que Otero Pedrallo exterioriza nas súas cartas cando ten nas maus a gramática de Carballo de 1966 ou, xa non digamos, o primeiro volume da Historia da Literatura de 1963, é realmente o que non está escrito. Quero dizer que hai unha comunión afectiva e ideolóxica profunda, absolutamente clara ao longo do tempo. E, finalmente, pois, diríamos que Margarida Carballo, as fillas de don Ricardo, Margarida Carballo Ramos e María Vitoria Carballo Ramos, non fan máis que nos seus testemunhos e nas súas recordacións dos tempos de estudantes en Santiago, gabar o cariño con que eran recibidas e tratadas por parte de don Ramón. É dicir, Otero Pedrallo sabía ben que quen era Carballo, da súa lealdade e da súa firmeza nos principios que os vincularon, en definitiva, que os aleitaron a todos naqueles anos 20 e 30 na Galiza. E, finalmente, antes de pasar a palabra a Manuel, polo que se nos preguntaba sobre as celebracións en xeral dedicadas a Carballo Calero. Eu só direi, para que el se estenda xa máis, fixo referencia na súa exposición ao feito absolutamente insólito de que un centro dramático galego, pago, por tanto, por todas e todos nós, non tivese a ocorrencia de programar unha só obra de teatro de Carballo Calero, pero, en fin, el se ampliará. E eu só direi, pola miña parte, que Carballo Calero non ten data de caducidade ou non ten data de validade. E que no uso nós, asociacións culturais ou persoas, como diría o da Piada, persoas humanas a título individual, debemos, non é que poidamos, sino que coido que debemos usar da nosa soberanía no aspecto decisor da palabra, no que boamente podemos, claro, e a nosa, por tanto, capacidade individual para non termos que seguir ordes, pois, de quen realmente demorou tantísimo en honrar como merece Carballo Calero, e, por tanto, que nos podemos, como digo, asociacións culturais ou a título individual, pois, continuarmos, termos un interese por nós, polo noso propio coñecemento, pola nosa necesaria curiosidade tamén, pola nosa leitura, que esa é unha materia pendente enorme, porque Carballo Calero é celebrado, mas non está editado, en fin. Pero todo isto que o podamos seguir usando pola nosa parte, porque se trata xa de un clásico da nosa cultura. E eu non coñezo nada de valor edificado sobre ruínas da nosa propia historia. Non coñezo nada de nada, en ningún caso. E a nós vainos moito máis a vida en coñecérmola, porque outras nacións asistidas por todos os artefactos propios de un Estado teñen millenta alimentadores de reforzo e de legitimación desa súa identidade e dese seu poderío. E nós non, claro, temos que buscar moito máis. A min idesme permitir que acrecente unha nova teoría sobre a natureza do COVID, as entre xa moito fantasiosas que actualmente existen. Eu penso que o COVID naceu inicialmente como unha tentativa de desactivar esa recuperación activa da memoria que íamos facer de Ricardo Carballo Calero durante o ano 2020. E así foi posto en circulación. Mas o COVID é un bicho cabrón, permitídeme que utilice este vulgarismo. E entón, en que se resolveu esa arteira manobra desactivadora? No contrario. Carballo Calero non vai ficar enterrado, momificado,
monumentalizado polo Día das Letras Galegas, senón que vai ser obxecto dunha recordación permanente no futuro a través de todos nós. E desta forma, esa pretensión de fixalo na forma dunha estatua morta e inerte fracasou lamentablemente. E isto lévanos para atrás, claro, lévanos a como a maioría académica chegou a ese punto. A maioría académica chegou á decisión da celebración porque asistíamos todos os anos a unha comedia hamletiana. Cal era a de que Carballo aparecía un ano após outro tras da figura do pobre escollido para o esconder e reaparecía constantemente como fantasma do pai de Hamlet. Remember me, remember me. Tratábase de desactivar eso. Non foi conseguido. E é terrible, porque cal é a forma, indo en contra da tua pregunta, de homenaxear Carballo? A forma de homenaxear Carballo é lelo, publicar a súa obra, darlle a obra á comunidade para que el entregou a súa vida, obra que hoxe non é accesible. Peor, estamos asistindo a un proceso de deturpación do seu legado que vou aproveitar esta plataforma para denunciar. Dun lado, nos sorprende, Galaxia dedícase a publicar en versión contraria á fixación que el fixo dela, é dicir, en versión ano 1972 ou en versión ano 1951, a xente da Barreira e as 4 pezas, cando eses textos, o teor deses textos, foi fixado por Carballo de forma definitiva nos últimos anos da súa vida. Detúrpase, escóndese, manchase ese legado. Mas asistimos a algo do que consideraríamos metafóricamente fogo amigo con Escorpio. Escorpio publicado por A Través nunha edición corrixida para a gusto do reintegracionismo dos editores, contra o que Carballo tantas veces criticou. Recordade cando falaba daqueles autores chamados pola normativa oficial mediante macabro e negromántico esconxuro para rendir acatamento a unha norma que nunca coñeceran, modificando os seus textos. Pois estes, desde o lado reintegracionista, o cal nos mostra que perigosos son os filólogos metidos en inquisidores da lingua. Entón, volven a facer o mesmo, simplemente co signo cambiado. Carballo remexeríase de ira porque na revista Galia, que lle fixo algo parecido en vida, Carmen Enríquez Salido publicou unhas cartas del completamente irritado, indignado contra esas manobras, que son, non pasan de ser, outras formas de escondelo, de manipulación descarada e vil. E entón, nese sentido, a nós que nos cabe? A memoria activa, que é a única forma verdadeira de memoria. É algo que nos mantén lendo a Carballo, visitando a súa obra e tratando de contribuir, e niso estamos Pilar e mais eu, a que a súa obra poida ser, como ela escribiu, accesible para o conxunto da poboación a que ele entregou a súa vida. Se me permitides, eu gostaría de ler moi breve, porque a citei na intervención do vídeo, o final que mencionei de Escorpio. Está na voz de Salgueiro. Lembrade, claro, aquí a asociación antroponímica ou de apelidos, pois, condúcenos a un xogo que ademais ten algo de irónico tamén entre o autor Carballo, é unha árbore, Piñeiro é outra árbore, Salgueiro é unha outra árbore. Quero dizer que a ligazón ou a conexión está máis que convertida en indicio. Ligazón, conexión, non alter ego, o xogo mesmamente está aí. Non procuremos leituras fotocopiadamente biografistas. Ben, en todo caso, esta personaxe, Salgueiro, que sobrevive, a diferenza de Rafael Martínez Piñeiro, que falece en Barcelona por mor dun bombardeo. Este personaxe expresase así ao final, é el quen clausura a novela. Poderei algún día regresar á miña terra? Lembrade que estamos en 1939. Poderei algún día regresar á miña terra? Que vai ser de min? El está a piques de atravesar a fronteira catalá
para a Franza. Hitler quer ser o dono do universo. Stalin, desde o tobo do Kremlin, olla enigmático para Europa. Roosevelt apoia a súa paralisia sobre muletas de dialéctica puritana. O leopardo inglés e o galo francés son un gato e un pito que queren entenderse con Franco. Fin da República. E a Galiza? Bóveda, Imolado. Castelao, en Nova York. Escorpio, morto Cabo de Cleo polas bombas da aviación fascista, non sei se invexar a túa sorte. Se sobrevivo e teño sosego para iso, tal vez retome aquel proxecto que outrora alimentei de escrever a túa historia, de inventala, pois foste sempre un misterio para min. Mas quen pensa en escrever a historia de un home agora que agoniza todo un mundo? Neste final, neste volume de texto pequeno, realmente eu coido que o profesorado, querendo utilizalo, ten unha carga de incitación enorme, tanto para historia, como para a explicación dos prolegómenos, claro está, da Segunda Guerra Mundial, como para a historia da Galiza en particular. E subliño isto porque cando esta novela foi publicada non se falaba ou non era en absoluto habitual como hoxe falar de memoria histórica. E Carballo non utilizou nunca os grandes termos ou as grandes categorías de análise prescindindo da Galiza, senón sempre integrando a Galiza dentro delas, cousa que nen sequer é o pan noso de cada día en pleno século XXI como hoxe. E xa digo, non era isto 1987, por iso cando se comezou aquí a reiterar a necesidade de coñecermos a nós, efectivamente, de memoria histórica, sempre botei en falta que testemunhos literarios fundamentais, non por tanto de socioloxía, nin de historia, nin de outras disciplinas, senón procedentes da literatura, sempre botei en falta que non se tivese en conta, porque aquí temos, claro, un manancial de información e de ilustración realmente superlativo. O COVID chámanos a retirada. Por tanto, non vou dicir máis nada. Agradecervos a todos a vosa presenza e facermos de Carballo o que el foi sempre para todos, un estreo, unha base e unha panca para o futuro.